7 anos e 300 concertos dende a auténtica aldea galaica do norte. A Sacabeira, Bruno e Alba, moitísimas grazas por existirdes e moitos parabéns e que sexan moitos máis. Saúde. Muy buenas, somos OBR, de Asturias, desde Gijón, y somos de los afortunados que han podido tocar en A Sacabeira, en Sargadelos, y disfrutar de la hospitalidad de Bruno y de Alba y toda la gente de allí, en un lugar incomparable. Desde aquí queremos felicitaros por todo el trabajo, todos los conciertos, todo lo que habéis estado haciendo, por la música y por la cultura. Un abrazo enorme. ¿Qué tal, Sacabeira? Parabéns polos 300 concertos, moitas gracias por todo, por facer un proxecto tan guai, por contar con nós para ir ali, para estar con vos. Nada, que siga así, por outros 300 concertos máis, que vaya todo moi ben. Moitas gracias por todo. Hola, soy Roque de Silent Green Project. Queremos felicitar tanto a Bruno como a Alba los 300 conciertazos. A tope Sacabeira, 300 más. Hola, ¿qué tal? Somos Gabuxa Blue. Queremos felicitar a Sacabeira, a Bruno y a Alba por estos 300 concertos, que é todo un logro, e que sigan aí, noraboa, e nada, a seguir adiante, e sobre todo agradecer que contaran con nós para ser parte desos 300 concertos. Noraboa! Hola, ¿cómo estamos? Somos aquí Esteban y Davidson de Vestas. Un saúdo moi grande para Bruno e Alba por estes 7 anos de apoio aos concertos e música en vivo, e que por outros mínimos 7 anos ou 700. Graciñas polo que facedes. Mellor sitio do mundo, Sacabeira. Graciñas por todo. Hola, ¿qué tal? Son Mil e quero felicitar dende aquí a Sacabeira por eses 300 bolos, por eses 7 anos de música en directo, facendo unha labor cultural maravillosa. Agardo que teñades polo menos outros 300 bolos máis, que serán moitos máis seguramente. Agradecer de novo o trato recibido por parte da sala, da xente, lo rica que estaba esa pizza, e nada, eso, moitos parabéns, moita forza, e seguimos. Hola, ¿qué tal? Os exquisitos hippies de merda desexanlle a Sacabeira polo menos outros 300 concertos máis. 300 concertos máis, que son 60 planes quinquenais de concertos. Desexámosvos de todo corazón. Arriba, Sacabeira. Arriba, Sacabeira. Hola, boas, somos Cornucopia de Ribadeo. Queremos felicitar a Bruno e a Alba da Sacabeira por os 300 concertos acadados, que nos parece unha cifra que vai crecer moito máis. Para nosotros a Sacabeira é un sitio moi especial, porque aparte de ser un gran local, nosotros estrenámonos ali como banda e queremos volver, por suposto. Entonces, bueno, agradecerles a labor tan grande que están facendo pola cultura na Mariña, que moitas felicidades e que sellan 8.000 concertos máis ou todos os que veñan. O sea, que moitas gracias. Unha aperta, ao país. Boas, somos Kerkuez e como un montón de grupos que pasaron por aí pola Sacabeira nos últimos 7 anos, queremos darles gracias a Bruno e Alba por ter ese proxecto e por leválo adiante contra vento e marea. O Gallao Vera é unha Sacabeira en todos os concellos de Galicia. Noraboa e felicidades. Noraboa. Boa tarde, son Manuel Cebrián e quería felicitar a Bruno e a Alba polos seus 300 concertos no Sacabeira, 7 anos funcionando xa e acollendo a músicos de diversa índole, sempre cun cariño e con unha atención super especial. E, bueno, que sigades así. Espero volver a tocar o antes posible no Sacabeira. Xa tiven a oportunidade de ir 2 veces e espero que exista unha terceira, unha cuarta, unha quinta e unha 1000. Bicos a todos. Hola, boas, aquí Xendral Leti. Moitos parabéns a Sacabeira por ese local tan chulo, por eses 7 anos e esos 300 concertos. Parabéns e moitas gracias á xente que fai posible que a música en directo e locais como este sigan tan forte. Moitas gracias, Alba e Bruno, por ese trato tan chulo, a seguir, forza, bicos! Máis alá dos números, dos 300 concertos e dos 7 anos, quería felicitar neste aniversario tan especial o Bruno e a Alba por facer da Sacabeira unha taberna cultural tan necesaria.
onde moita xente diría que non é rendible, pero vos seguides aí, facendo poesía día a día. Moitísimas grazas por deixar que Verlai participase e fose co seu grau de area neste proxecto tan lindo. Sacabeira, dende o Grove, Buxa, damos vos a noraboa por ese apoio incondicional ás bandas por esos 300 concertos. Noraboa, unha apertaza moi grande dende o Grove. Bruno, eres o mellor cantante que tivemos nunca. Aí lo de... Oh! Vémonos pronto. Bicos. Bicos. Hola, boas, somos as filofóbicas, queremos mandarlle unha aperta e felicitar a Alba e a Bruno por estes 300 concertos nos 7 anos da Sacabeira. Por outros 300 concertos máis. Nada, suscribo cada palabra que dixo Fran. Vale. Queremos vos, rapazes. Hola, desde o grupo fan da Coruña queremos mandar unha felicitación e unha aperta moi grande para a Sacabeira polo seu concerto número 300. Temos moi bons recordos do noso bolo ali e de como nos tratou a xente, de toda a máxia que envolve o ambiente e polo tanto esperamos que sean 300 máis e 300 máis e 300 máis. Un saudiño. Buenas, Sacabeira, somos los putos Leather Boys y queremos felicitaros estos 300 conciertos en 7 años, sois la puta hostia. Bruno y Alba, os queremos y nada, a dar por culo bien. Sacabeira rules, siempre. Rock and roll. Hola, somos Tabernarias e estamos aquí para felicitaros aos rapaces de Sacabeira por o éxito de chegar aos 300 concertos, que se di pronto, pero non é sencillo. Estuvemos aí fai pouco facendo un concertiño e esperamos poder voltar en breves. Así que nada, ali vos esperamos que sigamos así, polo menos outros 300 máis. Longa vida, Sacabeira. Longa vida.